Natura Monbus logró quinta victoria da temporada. Superou un Osar o Baloncesto Sevilla nun partido que tivo controlado desde os primeiros minutos. O partido foi plácido para o Río Natura Monbus. Desde o salto inicial estivo concentrado, duro atrás e cun enorme solvencia en ataque. Volveu o corbacho letal. O Balear asinou un expediente inmaculado nos seus primeiros lanzamentos, 4 de 4 en triplas, para un total ao final de 15 puntos. O Obradoiro pasaba polo primeiro cuarto cun parcial de 23-14. No segundo foi incrementando as diferenzas ante un Baloncesto Sevilla endeble en defensa e que en ataque cada xogador facía a guerra pola súa conta. O descanso 43-27. A volta de vestiarios, o Río Natura Monbus sentenciou o choque. Un excepcional Pepe Pozas tomou o relevo de Alberto Corbacho. O base, con tres triplas, levou o resultado aos 25 puntos de diferenza. Nos santiagueses todos sumaban. Nos sevillanos, tan só Alex Urtasun, 18 puntos, estivo atinado. Con 19 puntos a favor, encarou o Obradoiro último cuarto. Unha diferencia que ao final quedou en 11, 88-77. Mención especial merece o trío arbitral con Antonio Conda a cabeza. A súa actitude, as súas decisións indignaron unha vez máis os aficionados. Quero pensar de que eles están vendo que sacan hasta de Juanjo fora de tempo, cando é dentro de tempo, que a falta que antideportiva non é antideportiva, non se pita, porque cando llego el pea por detrás a... me parece que a Pepe, non? Pero penso que eles pensan que están a pitar ben cando pitan esas accións, o sea que en ningún momento penso eu que veñen a vacilar, que, vamos, que eso sería moi grave, non? Aí teria que tomar cartas o clube, non? Río Natura Monbus volve a colocarse entre os 8 primeiros despois de derrotar o sábado na casa o Baloncesto Sevilla por 88-77. Corbacho volveu ser o das grandes noites. Esta tripla foi elixida no top 7 da xornada.